Moi boas noites, señoras e señores, e benvidos ao acto co cal a Agrupación Cultural Guardesa quere pechar con todos vostedes o Día das Letras Galegas, que este ano dedícaselle de forma institucional a Valentín Paz Andrade. Na asamblea celebrada co gallo desta data, os membros da Agrupación Cultural Guardesa decidiron homenaxear a Victoriano Rodríguez González. Un pouco de Valentín Paz Andrade, que é homenaxeado en Galicia inteira. Entón, sobre él vamos a decir o seguinte. Foi Valentín Paz Andrade, licenciado en Dereito, xornalista, escritor, empresario e vinculado ao movemento galeguista. Valentín Paz Andrade naceu o 23 de abril de 1898 en Lérez, Pontevedra. Ao longo dos seus 88 anos de vida, publicou numerosos artigos xornalísticos, ensaios literarios e chegou a dirixir o xornal galeguista Galicia. A súa estreita relación con Castelao levouno a presentarse ás Cortes Constituíntes de 1931, xunto co propio Castelao e Cabanillas, e chegou a colaborar na redacción do anteproxecto do Estatuto de Galicia. Publicou a biografía máis importante que existe sobre Castelao, titulada Castelao na luz e na sombra, no ano 1982. Nas últimas décadas da súa vida, dedicouse a viaxar aos países americanos que acolleron a multitude de galegos durante o seu exilio ou emigración co fin de dar conferencias e reivindicar a Galicia. E faleceu este gran home, Valentín Paz Andrade, o 19 de maio de 1987. Os seus restos foron enterrados en Lérez, Pontevedra. Pido para él, dende aquí, e recordando tamén as visitas que fixo a meu pai na miña casa, pido un aplauso grande, grande e agarimoso. Boas noites, señoras e señores. Vou falar de Victoriano Rodríguez González, que ás veces utiliza os alcumes de Vitoriano da Lorena ou Vitoriano de Saladina. Vitoriano naceu na Gándara o día 5 de setembro de 1949. Fillo de Ramón e de Saladina, foi o terceiro de 4 irmáns varóns. O maior morreu ao nacer e despois Manolo, Vitoriano e Paulino. O pai de Vitoriano, Ramón, era de Sober, en Lugo. Viu vivir cun tío que traballaba como garda civil no cuartel da Rúa Colón, lugar onde coñecería Saladina, cando ia vender os baldes de leite a vila. Ramón, xunto co seu pai e irmáns, adicábase a destilar aguardente de xeito artesanal no lugar da Rías. Unha vez casado, Ramón compaxinaba as faenas do campo, as tarefas de elaboración de aguardente e os traballos na pelleiras. Traballou na mítica Cavaqueira de Guadarrama, de San Rafael. De Ramón herdaron os seus fillos Vitoriano, Manuel e Paulino o segredo da forma tradicional na elaboración da aguardente, sendo a día de hoxe dos últimos poteiros baixo Miño. Súa nai, a popular Saladina da Gándara, era tamén unha persoa moi disposta e traballadora. Ademais de coidar dos fillos e da casa, traballaba nas súas leiras e co gando. Ia a vila a vender o leite e co seu carro de cabalo a vender os excedentes dos produtos de campo nos mercados de Seixo, Tomiño e Tui. O pai, Ramón, falecería aos 47 anos no ano 1964, de xeito que Saladina queda ao cargo de manter os seus 3 fillos. Da súa nai, di Vitoriano, que aprendeu moito antes de tempo, xa naqueles tempos, ainda que se falara, agora estea moi de moda falar, aprendeu o que era a igualdade. Porque, debido a que tiña que a súa nai encargase de todas as tarefas, Vitoriano tiña que encargarse tamén das tarefas do fogar, colaborar nas tarefas do fogar, facendo de comer, pasando ferro, lavando a roupa no pilón, despois de quitar os caldeiros de agua para fregar o piso tamén con banca e cepillo, que facía co xa coñecido xabón de lagarto. A 13 anos, Vitoriano estudiou na escola de nenos da Gándara e asistiu ás clases
na escola de noite con don Generoso Coello. Aos 18 anos estudou formación profesional na rama de mecánica en Vigo. No ano 1982 estudou electricidade automóvil no Centro Nacional de Formación Profesional de Vigo. Durante toda a súa vida laboral ampliou a súa formación técnica realizando cursos relacionados coa súa actividade como responsable de mantenimento da flota de autobuses H. Dende que rematou os estudos na escola ata o ir ao servicio militar, tivo varios empregos temporais condicionados polas témporas de outono para ir esquilar ao Gardén, que a zona de Bueu, xunto co seu irmán Manolo. Traballou varias tempadas no Garaxe Félix, en Riego, Talleres Mariño, Taller do Carlón e 2 temporadas na Cavaqueira. Cando rematou o servizo militar no ano 1973 e aínda que tiña emprego na súa terra, Vitoriano decidiu sair fora pola súa forte inquedanza de coñecer o mundo. Por iso foi a Alemania cun contrato como especialista da fábrica Opel, na Conca do Ruhr. Alí aproveitará o tempo libre para percorrer Francia, Suíza, Holanda, Bélxica. Esta inquedanza de Vitoriano por coñecer o mundo vai ter unha importancia fundamental non só na súa vida, sino tamén na súa obra. Tivo relación coa oposición ao réximen franquista e descubriu o espírito de loita polos valores de liberdade, igualdade e solidaridade inexistentes na España que deixara. Aos poucos meses da súa estancia na Alemania fixo unha escapada a terra para facer unha campaña de aguardente. Nese momento, Gustavo Pou, o director de ATSA, propúsolle traballar como electricista para os talleres de mantemento da flota de autobuses que tiña en Bayona, pensaba ali en Bayona. Non era unha decisión nada fácil para Vitoriano, porque debido á súa especialidade e á súa formación constante tiña un bo emprego e un bo soldo na Opel, que lle permitía aforrar e viaxar. Pero Vitoriano pensaba que era unha empresa seria e con futuro e aceptou con algunha condición: ter un tempo para seguir a súa afección por viaxar e seguir coñecendo o mundo que tanto lle apaixoaba descubrir. Entón desprazouse aos Países Baixos, onde estaba o seu irmán Manolo, ao sur da Alemania, onde estaba o seu irmán Paulino, facendo base nestes países para percorrer outros lugares do entorno, o que lle deron unha ampla formación social e cultural. En 1981 ven a traballar para os talleres da empresa na Sangriña, facendo os labores de mecánico, electricista e condutor. O director Gustavo Pou nomea o xefe do taller, con responsabilidades de mantenimento da flota de autobuses, e a partir dese momento ten que se formar constantemente para adaptarse ao cambio constante das novas tecnoloxías, máis tendo persoal a cargo. É un desafío que Vitoriano sempre enfrontou ben debido ás súas cualidades para aprender e para comunicar.